Os armadores afirman que a frota galega do cerco está a vivir unha situación agónica. A xestión da sardiña é un dos temas máis complicados. Hai abundancia no mar, pero xa non poden pescala. Cheo de sardiña, cheo de bocarte. Non podemos pescar bocarte, a cuota de sardina xa se agotou, están a amarrar a flota e, por outra banda, entrando masivamente as importacións. Cos barcos parados e cunha alta demanda nos mercados, entra a sardiña de fora, sobre todo de Portugal, que ten máis cota. Viene de Portugal, tienen una cuota. La cuota, pues, la que viene es de fuera. Tienen un cupo y a partir de ahí no pueden pescar más, entonces, claro, tiene que venir de algún sitio. A importación chegou a un máximo histórico dende 2017 cando se aplicou un plan para recuperala. Os armadores piden que o Ministerio de Pesca optimice as cotas. Todas aquelas cuotas que non se están a utilizar en España podan aplicarse a os que o necesitan, que neste caso é a flota galega. Están en xogo milleiros de empregos e o futuro da frota. E se non cambian a corto ou medio plazo a situación, hemos ver moitos desguaces, moitos desaparicións de flota galega. A cota para España reduciuse nun 21%, algo que non entende a frota galega nun contexto de recuperación da sardiña.